Magón e Grusto, gran luz. Esta fin de semana, cando vayades de paseo ou ver os sobriños, conseguide castañas, das gordiñas e saborosas. Picádeas, adentádeas, para que non lle estouren ao tino Arturo cando as asen. Tendes ata o mércores 14 para xuntar unha bolsiña de castañas. Na entrada do cole haberá unhas caixas para que vayades botando as vosas bolsas de castañas. O xoves 15 faremos un magosto tradicional, asarémolas ás brasas. Ide fabricando os cucuruchos, cesto, reciclade, por favor. Co recreo de 12 a 12:30 comenzará a festa. Os de quinto axudarános a repartir as castañas, quentiñas. Os de sexto organizarán un circuito de xogos tradicionais para infantil e primaria. Sí, non nos esquecemos, este ano tamén nos disfrazamos. Poderemos vir caracterizadas ao xeito tradicional, que estamos moito máis guapiñas e guapiños. Puchos, chalecos, pantalóns de pana, panos, saias longas, delantais. Comeremos, cantaremos e xogaremos. Faremos reportaxe, fotografía e vídeo para subir á web. Non esquecades suscribiros aos nosos canales de